Boas noites. Os tres grupos políticos presentes na Deputación uníronse para apoiar os afectados polas preferentes. PSOE, PP e BNG pediron que se reabra a vía da arbitraxe para máis de 4.000 lucenses afectados. Por primeira vez na historia da Deputación, as tres forzas políticas presentes no pleno do Goberno provincial sentáronse nunha mesa para dar unha rolda de prensa conxunta e unir as súas forzas para dar máis pulo ás reclamacións dos afectados polas preferentes na provincia. Tanto PSOE como PP e BNG pediron que se reabra a arbitraxe para que as máis de 20.000 familias galegas estafadas poidan recuperar o 100% dos seus aforros. Sumando esforzos, poñemos os medios dos que dispoñemos a disposición, e valga a redundancia, dos afectados que aquí están representados. Dicir que non é o único encontro que mantivemos con eles, tampouco o único encontro que se mantivo coa entidade Nova Caixa Galicia Banco, porque a semana pasada mantivemos reunións tanto con uns como con outros. Continuar reclamando que a vía de arbitraxe, como así fixemos xa dende xullo do ano 12, e que as plataformas de xeito unánime veñen reivindicando agora que continúe despois do día 12. Da derrogación, en primeiro lugar, do Real Decreto do 21 de marzo de 2013, polo que, Nova Galicia Banco tiña que canxear as participacións preferentes e as obrigacións subordinadas e aplicar unha quita importante aos usuarios, aos miles de familias afectadas. Dende a plataforma de afectados polas preferentes da provincia sinalaron que o número de afectados é de case 9.000 e que dese total quedaron fora da arbitraxe 4.250 lucenses, dos que todos son aforradores salvo dous, segundo os datos que lles facilitou a propia entidade bancaria. 8.978 casos, dos que foron chamados aceptados a arbitraxe 4.728, o sea que faltarían aínda 4.250, dos que eses 4.250 solo hai dous inversores. Esos datos facilitados pola Caixa. Ademais, a plataforma anunciou que manterán as súas mobilizacións dos xoves e que mañá protagonizarán un novo scratch informativo diante da casa do deputado do Partido Popular, Joaquín García Díez. Nas vindeiras semanas, 18 concellos da Ulloa e do sur da provincia terán conexión wifi en prazas e consistorios a través do plan Innóvate. Ademais, hoxe o deputado Álvaro Santos anunciou que cando rematen estas obras, o plan chegará a outros 21 concellos da provincia. Neste mes de agosto de 2013, Carballedo, Chantada, Oincio, Láncara, Monforte de Lemos, Monterroso, Páramo, Palas de Rei, Paradela, Pobra de Brollón, Portomarín, Quiroga, Ribas de Sil, Samos, Sarria, Sober, Taboada e Tría Castela contarán en ditos espazos con conexión á rede libre e totalmente gratuita grazas aos fondos europeos do programa tecnolóxico desta institución. Estamos aquí para poñer en marcha esta fase en outros 21 concellos da provincia de Lugo. Os concellos da comarca de Lugo e da Montaña, onde unha vez que a institución rematemos coas actuacións que se executan na Ulloa e no sur lugués se porán en marcha estes mesmos traballos incluídos no novo paquete de 8 servicios tecnolóxicos do Innóvate. Estes municipios adheridos son os seguintes: Abadín, Baleira, Baralla, Becerreá, Begonte, Castro de Rei, Castro Verde, Cervantes, O Corgo, A Fonsagrada, Friol, Guitiriz, Meira, Navia de Suarna, Negueira de Muñiz, As Nogais, Pastoriza, Pedrafita do Cebreiro, Pol, Raba de Ribeira de Piquín. Hai que destacar que a implantación destas prestacións, cuyos costes asumen na súa totalidade a Deputación Provincial con fondos europeos, aforran a cada municipio unha media de 35.000 euros, é dicir, na totalidade dos 48 municipios adheridos sobre 2 millóns de euros en total. O Concello de Lugo pechou o ano 2012 cun superávit de 4,8 millóns de euros. Así o anunciou hoxe a edil de Economía Sonia Méndez, que tamén dixo que as transferencias da Xunta e do Estado para investimentos se reduciron nun 38% e nun 73% respectivamente.
As contas de 2012 reflexan un resultado orzamentario do exercicio de 4.800.000 euros, polo tanto, un superávit de 4.800.000 euros, o que significa que este Concello ingresou máis do que gastou. Un bo comportamento dos ingresos que superaron os gastos. Bo comportamento en canto aos capítulos referidos aos ingresos por impostos e taxas, xa que podemos afirmar que os contribuintes lucenses seguen pagando cumpridamente os seus impostos e tributos en xeral e que o índice de morosidade apenas aumentou. Pero, en cambio, non podemos dicir o mesmo do comportamento dos ingresos relativos a transferencias do Estado e da Xunta, feito que ten gran incidencia no volume de investimento que se levou a cabo en 2012 e que evidentemente diminuiu con respecto a 2011. Como digo, debido a un espeluznante, calificaría eu, descenso das transferencias que realiza o Estado e a Xunta de Galicia ao Concello de Lugo. No caso da Xunta, xa se reduce o seu investimento no Concello de Lugo, porque logo falaremos do que ten que investir directamente, sen ser a través do Concello, pero a través do Concello de Lugo se reduce a cantidade mínima de 374.000 euros, cunha reducción con respecto a 2011 de 38%. No caso do Estado, aínda é peor a situación, xa que se reduciu nun 73%, quedando únicamente 1.200.000 euros de transferencias. O Concello de Lugo podería ter que devolver aos lucenses o IBE que lles cobrou polo servizo de recollida de lixo e limpeza nos anos 2000, 2001 e 2002 e que suma alrededor de 405.000 euros. A Axencia Tributaria emitiu actas de disconformidade con que o Concello intentara compensar o IBE que cobra aos cidadáns por ese servizo co que lle paga a empresa Urbaser. O Concello presentou un recurso á Audiencia Nacional e esta vén de darlle razón á Axencia Tributaria, polo que a Administración local presentou un novo recurso, esta vez ante o Tribunal Supremo. Vaise recurrir ao Tribunal Supremo porque hai algunha resolución do Tribunal Supremo, creo recordar que Zaragoza, donde se lle dá razón ao Concello. Por lo tanto, temos que esperar a ter esa... Vaise recurrir, habería que buscar a maneira de devolver ese IVA, claro. Os populares pedíronlle hoxe ao goberno local máis axilidade na concreción das obras que se acometerán nos colexios. A edil popular Lourdes Yáñez explicou que a maioría son obras de mantemento básico. O Grupo Municipal do Partido Popular pide maior axilidade na concreción das obras que o Concello acometerá nos colexios de Lugo durante os meses de verán. E nosotros lle propoñemos á Concellería de Educación que visite os 15 centros educativos no mes de maio co obxectivo de que a mediados de xuño poda concretar que actuacións, que obras vai a realizar nos diferentes colexios do noso municipio. E tamén hai que recordarlles que o goberno local dispón dos informes coas deficiencias dende hai, nalgúns casos, algo máis de 4 meses e os responsables socialistas seguen sin dar resposta a todos os directores dos centros de Lugo. E tamén me gustaría salientar que a maioría das demandas que se fan nestes informes son demandas relacionadas con obras de mantemento, de conservación e de reparación básicas para manter en óptimas condicións as instalacións educativas do Concello de Lugo. Para paliar esta situación, que ademais se ven repetindo curso a curso, nosotros propoñemos aos socialistas que elaboren un cronograma e que pasen a visitar todos os centros educativos no mes de maio coa finalidade de que na primeira quincena do mes de xuño os directores coñezan as obras que se van a realizar durante os meses de verán.
Pola súa banda, o BNG pide que se regule o uso da imaxe da muller como mercadoría. A edil Paz Abraira criticou que na cidade hai vallas publicitarias nas que se usa o corpo da muller como materia de uso e consumo. O Bloque Nacionalista Galego presentou en marzo deste ano unha iniciativa en pleno na que, entre outros asuntos, reclamábamos que o Concello de Lugo aprobase unha ordenanza que regulase a publicidade en vía pública para evitar a utilización da imaxe da muller como reclamo publicitario. Neste momento podemos observar en distintas zonas da cidade, como a Avenida da Coruña e a Avenida de Madrid, como a imaxe da muller se utiliza como reclamo publicitario. Entendemos que desde o Concello de Lugo hai que evitar esta situación. Por ese motivo, se no mes de setembro non se comeza a actuar nesta materia, o BNG trasladará ao Foro de Igualdade do Concello de Lugo unha proposta concreta para que se comece a traballar xa e para que desde a Casa da Muller, que é quen ten competencias en materia de igualdade e a Concelleira de Servizos Sociais e Igualdade, asuman tamén un compromiso expreso para controlar e regular esta publicidade en vía pública, porque, dende logo, non lle axuda en absoluto ao avance da igualdade entre homes e mulleres que o corpo dunha muller sexa utilizado como reclamo publicitario en calquera parte da cidade. 12 veciños de Guitiriz poderían ser sancionados con ata 1.500 euros por unha protesta ilegal. A subdelegación do Goberno iniciou os expedientes de sanción contra estes veciños pola súa participación nunha protesta que non fora comunicada previamente, tal e como establece a lei, para protestar contra a apertura ao tráfico da Rúa do Mercado, que é peonil. Segundo a subdelegación do Goberno, estes expedientes foron iniciados como consecuencia das denuncias formuladas pola Garda Civil e os afectados enfróntanse a sancións que oscilan entre os 200 e os 1.500 euros. Os afectados concentráronse esta mañá diante da subdelegación contra esta medida e entregaron as súas alegacións na sede desta administración acompañada de 600 sinaturas de apoio. O Concello de Guitiriz pretendeu abrir o tráfico unha rúa peonil en Guitiriz. Para eso empezou unhas obras coa intención de abrir o tráfico. Houve unha serie de veciños que nos opuxemos a medida, convocamos unha serie de concentracións e debido a esas concentracións estamos a ser sancionados con multas que van entre os 200, 250 e 1.500 euros a min como organizador suposto das concentracións. Entón, estamos a recibir esas sancións. Entendemos que un ánimo puramente revanchista do Concello por ter paralizado as obras. Esas obras, ao final, o xulgado contencioso paralizoulle as obras ao Concello porque entendía que eran ilegais. Nos meten as sancións por desórdenes públicos. Aí, no seu momento, o alcalde denunciou un suposto scratch na súa vivenda. Realmente non houve tal scratch, non houve nada. Esperamos que haxa un pouco de cordura, que se impoña un pouco de cordura, porque unha sanción como esta totalmente son desproporcionadas, non veñen a conto, por unha protesta totalmente cívica, insisto. O que esperamos é que realmente que se atendan as nosas razóns, que se instale un pouco a cordura e que non callamos na paradoxa de que os veciños que estaban exixindo o cumprimento da legalidade precisamente señan os multados, e o Concello de Guitiriz, neste caso, que foi o que cumpliu a legalidade, e iso demostra a paralización das obras, que ao final se vayan de rositas, non? Os clubs da Liga LEB celebraron hoxe unha reunión para analizar a situación da segunda categoría do baloncesto nacional. Nesta xuntanza acordaron crear a Asociación de Clubs LEB. Os clubes da Lebouro celebraron hoxe unha reunión en Madrid co obxecto de abordar os diversos problemas surxidos a raíz do proceso de inscripción na Lebouro, cuxo primeiro prazo expiraba o pasado 5 de xullo. Ante o que califican de situación catastrófica e deleznable na que se atopa a segunda categoría do baloncesto nacional, os clubes manteñen as peticións xa realizadas
nunha xuntanza celebrada con motivo da Copa Príncipe e que se trasladaron por escrito no mes de abril, peticións que foron ignoradas pola Federación Española de Baloncesto, consistentes nunha reducción da cuota de inscripción e dos gastos derivados da participación nesta liga. Doutra banda, tamén acordaron a constitución efectiva da Asociación de Clubes LEB, unha organización que nace das ideas xa discutidas o ano pasado e que ante o deterioro da situación comezará a funcionar nos vindeiros días. Ademais, os clubes plantexaron que con só 7 equipos inscritos con documentación e dereitos deportivos o pasado venres recorrer a mediación das institucións superiores do deporte nacional, o Comité Olímpico Español e o Consello Superior de Deportes para tentar atopar asesoramento e vías para a salvación dos clubes de baloncesto. En clave cultural, Mario Outeiro presentou hoxe o primeiro simposio Arte e Natureza que se celebrará no Pazo de Tor no mes de xullo. Vaise levar a cabo no Pazo de Tor unha instalación que abre as súas portas como museo precisamente hai agora 7 anos. É unha instalación que ten un fermoso labirinto que precisamente anima a esa interacción entre arte e natureza como pretendemos nesta actividade que estamos presentando agora mesmo. Comezo logo polo simposio Arte e Natureza, encontros con Fernando Casás no Pazo de Tor. Uns encontros, un simposio que se levará a cabo 27 e 28 de xullo. O sábado comezaremos ás 10:30 cunha conferencia inaugural precisamente de Fernando Casás, unha conferencia que leva por título Arte, Natureza, Civilización e Urxencia doutra realidade. Destacar que Fernando Casás está considerado como un dos iniciadores dos movimentos de arte e natureza, unha persoa que traballa entre España e Brasil. Despedímonos por hoxe, pero deixámonos coa entrevista na que hoxe contamos con Jesús Vázquez, presidente da Federación de Asociacións de Veciños de Lugo. Que teñan moi boa noite. Vémonos mañá.